Benvidos a unha nova edición de Moi Celeste. Neste caso vamos a unha edición moi especial, víspera dese partido de Copa contra o Real Madrid, no cal se xoga, se xoga moito o Celta, especialmente tendo en conta o que conseguiu no partido de ida, non? É dicir, ese 1-2 logrado no partido de ida, dalle o Celta permite ao Celta soñar con este partido, permite ao Celta soñar con tumbar a un xigante, como dixo Berizzo, e a súa vez tamén dá certa responsabilidade, porque hai que manter ese 1-2 e vai a ser unha empresa verdadeiramente complicada, non? Hoxe contamos ademais que a opinión de uns amigos que pasaron por aquí, celtistas, famosos en Twitter, que queren tamén compartir con todos vos a súa impresión o que están sentindo horas antes de que comece o partido, non? Vai ser un encontro realmente fascinante, non? Un encontro apasionante, un partido desos que crean afición, desos que fan que sexan lembrados dentro de moitos anos ante un rival moi complicado. Non nos olvidemos de que o Real Madrid é o actual campeón de Europa, líder de primeira división, e acaba de completar unha xeira de 40 partidos sin perder, co cal evidentemente estamos falando dun equipo cal vai ser moi difícil tumbar, non? Pero o Celta evidentemente está vivo nesa competición, gañou 1-2 o partido de ida e por tanto ten na súa man a posibilidade de facelo. Vai costar moito, vai ser un choque realmente difícil. Eu desde logo non considero o Celta favorito, creo que o favorito sigue sendo o Real Madrid por moitísimas cousas. Se analizamos os resultados das últimas visitas do Madrid a Balaídos, en casi todas elas acabaría pasando de ronda o equipo blanco, por tanto temos que ser conscientes da dificultade, pero tamén temos que ser conscientes do bonito que vai a ser vivir este encontro e do enorme mérito que ten por parte do Celta chegar vivo a este segundo partido. Iso é o importante. Agora vamos a pasar a escutar as opinións de outros celtistas que seguramente serán moi coñecidos para todos vos. Yo creo que ahora mismo tengo una especie de mezcla entre nerviosismo, entre responsabilidad, como si fuera a ser yo el que va a jugar el partido, y sobre todo ilusión. Yo creo que como a casi todo el mundo nos dio un poquito el bajón después del sorteo. El Real Madrid, de los 40 partidos sin perder, no parecía ni mucho menos el rival más asequible, pero luego llegó lo que todos vimos, ¿no? El gran partido de los de Toto en el Bernabéu, esa victoria 1-2, esa victoria, bueno, prácticamente histórica, ¿no? Que recordaremos durante bastante tiempo. Aún así, yo no nos quería dar ni siquiera un puntito de favoritismo, no nos quería dar ni siquiera ese 51% frente al 49% de posibilidades por aquello de llevar el resultado a favor. Que el Real Madrid te gane 1-3 en casa o 0-2, pues no puede ser una sorpresa, ni muchísimo menos. Pero luego llegó lo que todos estamos viendo estos días, ¿no? Un Real Madrid que tampoco es que arrasará al Málaga, un Real Madrid que va acumulando bajas, las últimas las de Marcelo y las de Modric, para mí importantísimas, unidas a otras como las de Pepe, las de Bale. Creo que puede ser un momento en el dar esa machada en el que parecía prácticamente imposible. No lo sé, al final me pasa esto conforme nos vamos acercando a los partidos, ¿no? Con que los considere casi imposibles me lo voy creyendo y voy viendo que tenemos alguna que otra posibilidad. ¿Por qué no soñar? ¿Por qué no pensar que podemos meternos en esas semifinales? Y sobre todo vivir estos días con ilusión, que es al final lo que nos da el fútbol y lo que nos da este equipo. Bueno, pues aquí tenéis un ejemplo claro de lo que es no saber decir que no. Hemos dicho que sí, pues aquí estamos opinando sobre el partido de mañana. Mañana tenemos un partido que pase lo que pase, es un partido grande y un partido de los que siempre recordaremos. Ojalá sea porque pase algo, porque sea un partido histórico. Creo que tenemos que plantearlo con humildad, porque sí, hemos ganado el partido de ida, pero para eliminar al Real Madrid vamos a tener que empatar seguramente o incluso ganarles otra vez para poder pasar a la eliminatoria. Y creo que es importante ser capaces mañana de disfrutar, ¿no? Disfrutar de ser celtista, de ir a Balaídos con los amigos, con la familia, disfrutar del fútbol, de nuestra afición y apoyar al equipo pues para, como se suele decir, llevarlo en volandas a la victoria, ¿no? Y el primer gol que sea pues con el apoyo de la afición, ¿no? Y pues eso, pues estamos aquí expectantes y deseando que llegue el partido de mañana. Un saludo. Tamén vou dar a miña opinión, por suposto. Eu creo que vai ser un partido no que vai a marcar moito o desenlace, digamos, o que pase na primeira media hora, nos primeiros 15 minutos, media hora, non? Vai ser moi importante conter o Madrid en ese momento, porque eles necesitan 2 goles,
eles saben que teñen facilidade para marcar goles, e é evidente que ademais van a tentar marcalos pronto, non? Esa vai ser a clave, é dicir, vai ser a clave manterse enteiro nesos primeiros minutos e despois, bueno, pues tentar ao longo do partido sobre todo ser fieles a esa filosofía que impuxo Berizzo e facer un partido moi parecido ao que fixeron en Madrid a semana pasada, non? Mantendo eso, tendo unha pizquiña de sorte, vai ser moi importante tamén o traballo do árbitro. En Madrid, Fernández Borbalán fixo un arbitraxe xusto, que é o que pedimos, e algo que non sempre sucede contra o Real Madrid. Mantendo esas directrices do partido Bernabéu, sendo intensos, moi intensos, sobre todo nos 1 contra 1, eso destacaba o Berizzo esta mañá, e vai ser fundamental, é dicir, esos 1 contra 1 en zonas peligrosas do campo non se poden perder, non se poden despistar as marcas, o sistema defensivo do Celta exixe defensivamente moitos xogadores e van a ter que estar 100% no partido de mañá. Manténdose vivo durante esa primeira media hora, incluso se pode non dar algún zarpazo, sería clave para conter o Real Madrid no resto do partido, pero vai ser moi complicado. Tempada, para min, do que levamos de tempada ata o de agora, verdade? Máis que nada porque é a vida ou morte e porque imos completar unha proeza destas xestas, como di Gus Agulla, que nunca se oxidan, verdade? Pois a eso vamos, a xogar un partido de alta intensidade, a xogar un partido de moito ritmo, a xogar un partido onde o rival, que se sabe forte, que se sabe poderoso, que se sabe potente, vai propoñer un intercambio de golpes, un partido moi intenso, de moito risco, de decisións ao límite, embarullado incluso, e que vai querer dominar de principio a fin. Por iso é un partido moi importante para controlar as emocións. Tens que saber que o rival está acostumado a xogar este tipo de partidos, é un rival que sabe manexarse neste tipo de situacións, e ti tens que controlar as túas emocións, ter un estado de nerviosismo óptimo, de intensidade óptimo, de ansiedade óptimo e de calma óptimo tamén, sen entrar na relaxación e na confianza, non? Fixemos, para min, o máis difícil, que meter 2 goles no Bernabéu aínda por riba, sair gañando. Agora chega outro reto que parece fácil, pero non é tanto. Sabemos que o Madrid é un equipo acostumado a facer estas tipo de remontadas, este tipo de partidos, entón temos que manexar esa situación. Estou seguro de que o faremos ben, de que o Toto saberá xestionar emocionalmente esta situación. Polo demais, o papel noso da afición obviamente é clave, temos que estar aí apoiando o equipo dende o principio ao final, como sempre o facemos nestes días grandes, nestes días que nos gustan. Imos pasar, imos disfrutalo, imos gañar ao Madrid esta eliminatoria, imos facer a historia, pero a faremos a partir do minuto 90. Mentres tanto, intensidade, ganas, ánimo, xogar ben, ser inteligentes, plantear un bo partido a nivel táctico e a pola vitoria. Vale, vémonos nas semifinais. Gracias a todos eles por compartir con nos as súas opinións. Quedadvos coas súas caras porque van a ser moi habituais por aquí nos próximos meses. Agardo que ademais teñamos máis competicións de Copa importantes nas que poidan dar a súa opinión, sobre todo tamén en competición da Europa League, que é unha competición que tamén nos ilusiona moito a nós, non? Como diría Gustavo Agulla en un tuit fantástico que publicou esta semana: a foteza corazón, Sol na Calderón. Ese é o noso soño e sin duda, pues, de momento non lo pode quitar ninguén. Veremos a ver mañá que pasa, pero mañá é outro día. Por a nosa parte, nada máis, simplemente enviarvos un saludo e desexarvos, como sempre, que sexades felices.